Ola a todos. Como xa sabemos que a cabeza non para, agora deunos por querer cambiar o nome do noso USB. Como se pode facer isto nos mini portátiles do proxecto Avalar? Pois é un pouquiño complicado. Imos ao menú de sistema, en utilidades de disco, vemos que aparece o noso USB. Seleccionámolo, imos a desmontar volume e no lado dereito aparece editar a etiqueta do sistema de ficheiros. Premendo nesta opción, temos o nome que tiña con anterioridade e cambiámolo polo que queiramos, pois por exemplo, Marela. Damoslle a aplicar e o noso USB pasa a chamarse Marela. Ímolo comprobar. Vamos a ficheiros e cartafoles e vemos o noso USB Marela que xa ten outro nome.